os seus teléfonos móviles. Este é o primeiro que me encargaron. Segundo, por favor... Básicamente, os elementos que constitúen unha estructura conceptual. El alma se serena, que dicían na televisión franquista. Autor contemporáneo. Fagamos unha peza para 111 bicicletas e xa sei que a música de arpa non queda moi contemporánea, pero axuda nos seranas. Xa virán as gaitas, como aos seranas do TAC. Os seranas do TAC, música contemporánea para intervencións que ven o pasado. Érase un polígono industrial namorado dun parque eólico. Déntame. Vivo disolvido no teu vaso fluorescente que... ¡Ei, carmalleira! Benvidos ao serán do TAC. Con todos vos, o taller Atlántico Contemporáneo.